cando o pulo da emigración transoceánica, as viúvas de vivos acudían devotas ao cume do Seixo. A intuición do trasmundo, do máis alá, empelounos a erguer movimentos cos que preservar o corpo dos defuntos. O tecelán irrompíase en anuncio nas cociñas do lugar. Non é conto, é unha realidade que xa pasou na casa. Achámonos na coveira do outeiro da Cama, segundo a tradición, máxico recanto favorecedor da fertilidade. Chegouse unha moza moi fermosa, da que se enamorou o prefecto romano. Ai do camiñante que engaiolado pola sen par fermosura, anubado siso de beza pola froita prohibida. Xa no século XVIII, Frei Martiño Sarmento salientou nos seus escritos a inveterada teima dos rabaños do Seixo por se achegaren, polo pino da calor, as inmediacións do penedo coñecido por Laxa Mosqueira. O lobisome atinxe a curota e trousa nas vagantas e caborcos o arreguizo do seu brado. Por riba dos 900 metros de altitude, érguese a Cruz do Seixo. Na mañanciña do 24 do mes de Santiago, as xentes da contorna soben en andas até a Peneda o Santo Antonio. Todo aquel que quixera aconsellarse cos defuntos debería chegarse a este lugar e ultrapasar sempre de norte a sur a soleira do Portelo. Compre achegar ao abrigadoiro da pena unha codia de pan e un copo de viño. E fez unha pregunta ao morto. O morto, a través do vento, contestaba a súa pregunta. O marco do vento, un dos menires máis espectaculares de canto se coñece. E claro, sería, estamos falando dos megalitos máis antigos de Europa. Velaí teñen o outeiro do Castro, o Castro Grande. Naquelas épocas falábase dun encantamento, que daba a persona ali encantada, que non se ia chamar de ali. No interior da Oca Peneda, baixo viga e tella de ouro, amoreanse unha moura de loiros cabelos, o rato rabisaco e a galiña dos pitos de ouro. Tuvo que parar a obra esa, porque a máquina, no caso de que eu non estuvera ali, se levaba unha mámoa por delante sin saber ni o que era. Básicamente, púseme nervioso, púseme diante dunha máquina e como me daba igual que me atropellara que non, pero tiña que defender aquilo como fose. Esa era unha barbaridade auténtica, onde iba entrefacían todo. O único que pide un pouco de despertar a consciencia entre todos é salvar o Seixo, que é salvarnos a nós mesmos.